Ola, hoxe imos facer un granizado de limón. Fixadevos que limóns extraordinarios temos, todos da horta, non da miña, pero teño que mos dei. Mirade, os diferentes limóns que temos. Este grande vai nos servir para facer a ralladura, e este, en cambio, vai nos servir para o zume. Fixadevos, este ten unha codia moi grosa, pero casi non ten zume. Que imos necesitar? Pois, moitos limóns, azucre. Por cada litro de agua vamos a utilizar 200 gramos de azucre. E temos aquí agua do grifo, 3 litros, vamos facer 3 litros. E despois unhas botellas de plástico para utilizalas para metelas no congelador. Agora, o primeiro que imos facer é lavar un pouquiño os limóns e vamos a utilizar a codia para facer a ralladura de 3 ou 4 limóns. E despois precisamos como 250 mililitros de zume de limón por cada litro de agua. Como vamos a facer 3 litros, necesitamos 750. Imos a logo. Imos terminar de rallar. Mirade que estupendo como quedou o limón, que por dentro estará vacío, pero bueno. Ahora, con esta ralladura vamos a botala na agua a ferver, aquí vai todo, e botámoslle tamén o azucre. O azucre xa vai aquí. Imos remexer un pouco e deixámolo ferver durante 6 minutos. Ahora, tapamos, esperamos a que ferva. Vimos ahora. Bueno, xa acabamos de exprimir, pois mirade, aquí debe haber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, como 10 limóns, máis ou menos. Estes limóns teño aquí xa o que precisamos para facer o granizado. Aquí mentres estamos fervendo a agua con a ralladura de limón e co azucre. E quedanos 4 minutos porque ten que estar fervendo 6 minutos. Unha vez que ferva, vamos a deixalo que enfríe a temperatura ambiente e despois imos a añadir o zume e deixar despois outra media hora. Pero ahora deixamos aí os 3 minutos. Veña. Estivo toda a noite a agua ca ralladura de limón e o azucre. E agora xa está a temperatura ambiente. E vamos a botar o zumo de limón. E agora vamos a deixalo aquí media hora. Vale? Pois veña. Despois de estar media hora reposando o zumo de limón, ca ralladura e co azucre de cocela, vamos a colala. Vamos a utilizar un colador, vamos a botarlo aquí. Como vedes, queda aí a ralladura do limón. Sempre imos deixar un pouco sin encher de todo, porque ora vai ir ao congelador e dentro de 2 horas imos a quitala ben para que rompa o xeo que se formou. Entón, ora imos e vai para o congelador. Van as 3. E imos las meter aquí. Aí está, 2 horas. Bueno, pasaron 2 horas e un pouquiño e o que vamos facer é coller as botellas, mirade, ainda non está congelada, pero vamos a xitalas, cada unha delas.
E dentro de outras 2 horas volvemos a facer o mesmo. Xa tivemos o granizado no congelador, que estivo 10 horas toda a noite, e mirade como está. Unha saqueina un pouco antes, e escoitades? Pois eso é o xeo que está aí. Imos botar un pouco nun vaso, que vai con cachiños de hielo, de xeo. E así, espectáculo, está boísimo. Saúde!